4 futbolistas que ficharías para o Monta barra libre, un por línea, para reforzar o equipo. Os que máis che gusten. Diríache que porteiros hai varios que me gustaron. Losada do Lemos pareceme top. Tamén de porteiros gustoume moito de Cidade de Ribeira, Adrián, penso que se chama, pero Adrián Lijo. É espectacular tamén, gustoume moitísimo. Defensas, penso que me quedo con Rellando Santirso, pareceme xogador top na categoría de lateral. Castrindo de Ribadeo, medio centros para competir contigo. Non se fala moito del, pero Montero do Sofán pareceme un xogadorazo. Pastur do Mugardos tamén top. E arriba por o gol? Vouche dicir igual 2 extremos e un dianteiro. Veña. Fernando Cuadrado do Pol, acaba de firmar. Eu penso que vai ser xogador diferencial na categoría. Meitín do Ribadeo, moi bon xogador. Meitín. Espectacular. Penso que Martín Pereira do Sofán